Un ano máis e xa van 37, Caleiro volve presumir de tradición labrega. Este sábado, 17 de maio, esta parroquia de Vilanova vive un dos seus días máis enlleiros coa festa do San Isidro Labrego. A xornada arrancará mañanciña con xironsa, bou de bou e o grupo de danza O Castro. Logo da misa do mediodía terá lugar un dos momentos máis agardados, o desfile de carros e tractores. A organización vai repartir 1.500 euros en premios. Os tractores hai dúas categorías, ahora que empezamos o ano pasado é que cada vez está tendo máis afluencia, de feito cada vez nos están confirmando máis a categoría dos nenos, que para nós é unha das cousas máis importantes que queremos facer con esta festa, non? Enganchar aos rapaces, que é o futuro da parroquia. Outro dos pratos fortes da festa está no gastronómico, haberá polbeira e unha food truck acompañando o prato principal da xornada, o clásico chourizo con pan de millo, do que calculan repartirán unhas 1.200 racións. Para axilizar esta parte, a venda de tickets arrancará unha e o reparto ás dúas. Este ano vamos a intentar cambiar un pouquiño o tema do reparto, porque sempre se acumula demasiada xente e asusta máis do que é, porque realmente vai bastante rápido, pero ao ver tanta aglomeración a xente asústase. O que vamos facer é separar a venta de tickets do reparto, para que non se aglomere moito a xente. A festa, que nos últimos anos estase a facer moi coñecida polos seus vídeos promocionais virais, complétase con máis propostas musicais, con La Mecánica ao mediodía e a gran verbena da noite con New York e Zona Cero. Estará amenizado polo da Mecánica, estará tamén un grupo de danza facendo ali unha actuación durante o momento do vermú para poder amenizar un pouquiño, e pois xa unha verbena pois normal, con New York, que é o terceiro ano que participa con nós, que estamos encantados con eles, somos xa casi da casa, que tamén participaron este ano no vídeo, e Zona Cero o grupo. O Concello de Vilanova colabora coa festa do San Isidro. Felicitarlos porque llevan la fiesta a mar, además está innovando, que é lo que nos hace falta en las fiestas que tenemos tradicionales. Hay que innovar porque la gente va cambiando, la vida va cambiando y bueno, ellos están metiendo cosas nuevas, están metiendo niños, están metiendo otro tipo de eventos. Es de agradecer, esperamos que el tiempo acompañe, que haya mucha gente, le deseamos toda a suerte del mundo, porque es la suerte de la parroquia. A programación complétase cunha exhibición de cabalos de doma da man da Asociación Pura Raza Cabalo Galego e unha festa da espuma para a rapazada a media tarde.